unha vez o home. As viaxes de Marco Polo. Ano 1190. Mentres o Occidente emprendía cruzadas e edificaba catedrais, Asia era remodelada polos mongois de Gengis Khan. ¡Alto! Imos acampar aquí. O esterco de cabalo que recollen os nenos, mesturado con erva seca, era o único combustible que se podía atopar. ¡Adiante! ¡Alto! Viche los tangutos. Sí, valeroso Temuxín. Atopará o seu campamento a 3 días a cabalo. Acompañámoste. Moitas grazas, amigos. Vamos a exterminar eses traidores. Non teñades piedade! Así, con só un puñado de homes, empezou a epopeia de Temuxín. Un guerreiro moi novo, cun destino fabuloso. O nome de Gengis Khan edificou un dos imperios máis grandes da historia. No ano 1200 proclamaron o Khan. Conquistou Mongolia e Siberia no 1207, o Tíbet no 1209. No 1211 invadiu a China. No 1218, Kazajistán. No 1220 declaroulle a guerra a Corasmia porque ofenderan os mongois. Adiante! Gengis Khan reuniu máis de 200.000 xinetes e un grande exército de aliados musulmanes. Na mesma época, no 1214, na gran vitoria de Bouvier, os xinetes franceses non eran máis dun millar. ¡Metedios dentro! ¡Hai que encher os foxos con eles! Non había maior alegría para un home que a despezar os seus inimigos, velos acosados, apropiarse dos seus bens, ver chorar os seus seres queridos e apoderarse das súas mulleres e das súas fillas. Adiante! Tal era a profesión de fe de Gengis Khan. Cando morreu aos 65 anos polo couce dun cabalo, segundo din, o seu imperio era inmenso e aínda creceu máis cos seus fillos e cos seus netos, dos cales o máis famoso foi Kublai. Precisamente é a ese pequeno a quen o moribundo lle dá a bendición.
E se o Papa tivese a ben enviarme 6 homes sabios que profesen a vosa fe cristiá, instruídos nas 7 artes que saiban falar ben e demostrar claramente aos idólatras que a fe de Cristo é a mellor, que todas as outras leis son malas e falsas, eu, o Gran Jan, e todos aqueles sobre os que teño poder converteríamonos ao cristianismo, en homes adeptos á Igrexa. Esa fora a mensaxe que o Gran Jan Kublai lles entregou aos irmáns Polo, prósperos comerciantes de Venecia cando abandonaran o seu imperio. Nese momento dispoñíanse a regresar acompañados dos seus fillos. Un deles chamábase Marco. Ei, como vai iso? Dirixímonos a Cipango e a Catai, pero antes imos facer escala en Acre, onde temos que visitar o Papa Gregorio. Xa estamos en Acre, amigos. Sinto, pero temos que separarnos. E non podería facervos falta un mozo forte como este? E outro tan listo como o meu compañeiro? Esperad un momento. Padre, non poderíamos levar connosco eses mozos tan valentes? Poden sernos útiles. É unha boa idea, Marco. Por min poden acompañarnos. Grazas, padre, voullelo dicir. E de ser dos nosos amigos. Santo Padre, o Gran Jan ao que pronto imos visitar, rógavos que os emisarios que a vosa santidade lle envíe poidan dar testemunho de Occidente a da cristiandade. Esta deferencia inclinaríao a favor da nosa causa. Isto servirá o mesmo, fillos meus. Pero, Santo Padre, Ai, si, aquí tedes os santos óleos. faríanlle falta tamén embaixadores como a estes venerables irmáns. É verdade, asignamos estes dous. Non credes que poderíamos ser máis útiles aquí, Santo Padre? Parecen-vos ben dous. Sí, é dicir, esperábamos que polo menos fosen 6. Pedides nada menos que a 6 irmáns, iso non é posible. Quizáis poderían ser 5. Non, non. Vale, pois 4. Dixen que non. En fin, conto con eses dous. A miña palabra é lei estes dous. E dígovos que o irmán Nicolás de Vicenza, o irmán Guillerme de Trípoli, pero, onde está? Irmán Guillerme! Irmán Guillerme! Santa Madre de Deus, que significa isto? Queredes facer o favor de volver á terra? Ninguén pode subir ás alturas sen o meu permiso. Chis, noso pai que estás no ceo, protéxenos. Non oides, ven alguén. Son de los homes do sultán do Cairo que veñen a invadirnos. De ningún modo, vimos de Venecia. Aquí ten. Que vos parece esta bolsa de ouro? Por que contentármonos con esa bolsa pequena cando podemos conseguir todo o que levan? Ademais, quen nos impide facelos prisioneiros e vendelos como escravos? Prendede os estranxeiros. Sí, sería unha misión brillante se chegásemos vivos, pero nós preferimos... Pero as ordes do Santo Padre. Non nos ides convencer, nós non estamos feitos para as viaxes. Como que irades, podedes marchar, irmáns. Rezaremos por vos. Esperade. Que Deus vos garde. E a vos tamén. Amén. A caravana dos nosos amigos avanzaba por Oriente Medio. Un día... Mirade. A Arca de Noé. Vamos, non hai tempo que perder. Son as súas pegadas. Esta vez non van escapar e van saber quen son eu. Outro día en Mosul. Un momento, que é ese líquido negro que levan nas vasillas? Aceite de rocha.
Os nosos amigos chegaron a Bagdad. Esperade a que os colla e xa verede lo que vai pasar. Desde onde un pequeno veleiro os levou ata o porto de Hormuz, no Golfo Pérsico. Ímolos coller, non poden ir moi lonxe. Poño a vosa disposición este barco magnífico. Respondo por el, estranxeiros. Non sei, non me parece demasiado seguro. Vos, lacazáns! Non vistes por aquí estes estranxeiros? Non. Se che preguntan por nós, dilles que nos fixemos á mar. Diches estes estranxeiros? Fixéronse a mar por ali, non os ves? Esta vez ímolos atrapar. Vamos, embarcade rápido. Os Polo e a súa xente ían camiño de Corasmia. De súpeto levantouse un vento forte e unha tormenta de area impedía ver as posibles emboscadas. Aí veñen, agora sí que os temos. Cumpridas esas formalidades, os nosos amigos puideron continuar tranquilamente o seu camiño ata as primeiras pendentes do Hindu Kush, cuxa travesía foi moi dura e perigosa. Menos, en cambio, ca do deserto do Gobi, coas súas terribles tormentas de area. Marco, onde estás? Marco, respóndeme. Marco! Estou aquí. Marco! Padre. Atravesado o deserto, os Polo e a súa xente chegaron á cidade de Kabul. Os seus habitantes teñen fama pola súa grande hospitalidade. Hola. Adeus. Señor. Os bandidos, fuxide. Entrar aquí. Pousada. Todos os homes, incluso os máis feros, necesitan descansar. ¡Malditos escapaos! ¡Malditos! Chegou o outono e con el a transhumancia. Tras os seus rabaños, as tribos mongóis descendían das altas mesetas. Vai, pero se parecen eles. Ese non é o noso amigo o gordo. Curiosa raza a destes mongóis. A vida organizábase no campamento. Que estás facendo, maldito camelo insaciable? Mentres os cazadores perseguían o lobo, no campamento a vida cotiá seguía o seu curso. Non pode ir con vos. Non. Adeus.
Osos polos! Vamos! Edu, eses bandidos roubaronme 2 polos. Ei, ti, non coñece a lei? Pois paga. O saco! O saco! O saco! Se o ladrón pagaba 9 veces o valor do roubado, quedaba absorto. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E ti, non tes nada que darnos? Nada, está baleiro. Se non, recibía 7 paus, ou 17, ou 37, ata 107, segundo a contía do roubo. Ai, ai. E se alguén roubaba un cabalo, pagaba o coa vida. E partíanlle o corpo en 2 cunha espada. Ai, ai, ai. Parece que os nosos perseguidores desapareceron. Vamos divertirnos. Agora veredes. O gran Kublai, informado da vosa visita, encargoume que vos escolte e que vos preste axuda e asistencia. Seguiremos vos ditosos ata o palacio do gran Kublai. Ai, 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 ai. As últimas retortas do Río Amarelo pronto chegarían a Pequín. Había xa case 4 anos que empezara a viaxe dos polo. Saúdo vos. Saúdo vos. O emperador era o soberano máis poderoso que existira xamais sobre a terra. De maneiras amables, nin alto nin baixo, de aspecto san, ben proporcionado. O seu rostro era branco, lixeiramente rosado. Os seus ollos negros, o nariz ben trazado. Tiña 4 mulleres como lexítimas esposas e algúns centos de concubinas. E tamén unha corte moi grande con máis de 10.000 leguas brancas, sen mancha, cuxo leite só podían beber o emperador e as persoas da súa liñaxe. O astro do día brilla sobre os fillos do ceo. O noso soberano todopoderoso recibiu visitantes estranxeiros chegados da outra parte do mundo. É hora de ir traballar, apurade. Mira, Sí. Gustamos? Podo probar? Sí, tes algo do meu talle? sí, honorable estranxeiro, un momento. Oh, moi ben, perfecto. E eu? Non levo máis ca un en riba. Ah, ben, señor, basta con iso. Quero a túnica máis bonita que teñas. Son o voso humilde servidor. Estades resplandecente como a estrela da mañá, honorable señor. Canto queres? 4 moedas, señor. Pois aquí tes 5. Oh. Grazas, señor. Esta misión probará as vosas calidades. Mostrádevos dignos dela. Por desexo de Kublai, os nosos amigos foron ao encontro do xeneral que puxo sitio á cidade de Xanadu. Alto! Fíxate nesas murallas. Todos os nosos intentos estampáronse contra elas. Os meus homes están esgotados polos combates. Non sei que pode facerse. Quizáis se puidese intentar o asalto con esas catapultas das que falamos. Magnífico! Marco aprendeu rapidamente os costumes dos tártaros, súa lingua e a súa escritura tan complicadas. Amosábase avisado e prudente en todas as materias. Ao regreso explicoulle ao emperador todas as cousas novas e extrañas que vira. E fíxolle dun modo ameno e intelixente falándolle das solucións que ela chegara. Kublai sentíase moi satisfeito e dispensáballe a súa amizade e o seu favor. Uns veneran a Xesús, outros a Mahomet, outros a Buda. Eu pídolles a todos que me protexan, é máis seguro. Esta é a vosa nova misión.
Toma. As túas ordes, Gran Kublai Khan. De misión en misión, o tempo ia pasando. Os nosos amigos levaban xa 17 anos ao servicio de Kublai. Eles querían regresar aos seus fogares, pero o Gran Khan, que lles tomara grande afecto, opoñíase. Empezaban a perder a esperanza de volver á súa patria, cando un día 3 nobres da afastada Persia chegaron á corte. O seu señor desexaba que o emperador lle designase unha nova esposa, pois a súa morrera. Señor... Oh, é belísima. Os Polo poderían acompañarnos. Son viaxeiros moi expertos. A súa axuda seríanos dunha grande utilidade. O emperador resistíase a separarse dos seus amigos, pero ao final convencérono, e el mesmo rogoulles aos Polo que acompañasen os nobres e a princesa. Nese momento viuse obrigado a asignar outros conselleiros. Sí, non se pode facer outra cousa. Certo. O Gran Khan entregoulles aos nosos amigos un salvoconduto, mensaxes para os reis da cristiandade. E 13 barcos ben equipados para leválos a bo porto. Para a viaxe que lles esperaba non era demasiado. O regreso levoulles 3 anos. O belo estado no que se atopaban os nosos amigos, pronto nos decatamos de que non foi precisamente unha viaxe de prazer. Vos outra vez. Está ben, entrade, pero teredes que dormir na corte. E ao día seguinte, diante de toda a familia reunida... ¡Oh! ¡Canta riqueza! Había 24 anos que os Polo abandonaran o seu fogar. No palacio do Gran Khan. O comedor era tan grande que podían reunirse cómodamente máis de 6.000 comensais. E había tantos cuartos que ninguén nos deu contado xamais. Todo era tan fermoso e tan grande que faltaban palabras para describilo. Eu creo que non hai nada no mundo que se lle iguale. Que dicides a iso? Os pobres, os anciáns e os orfos son escollidos polo Gran Khan e distribúeselles pan tenro. En Samarcanda, as mulleres, cando teñen un fillo, levántanse inmediatamente e van traballar. O esposo métese na cama e ten un neno con el durante 40 días, durante os cales parentes e amigos van felicitando. Eu non o creo. E iso non é todo, aínda hai moito máis. Recollen das moreiras unha fibra fina e branca que se atopa entre a madeira e a cortiza da árbore. Con ela fan un papel que tinxen de negro e logo fracciónano. O máis pequeno deses papéis vale por medio denario, o tamaño seguinte vale por un besante de ouro e así sucesivamente ata 10 besantes. Todos eses papéis son selados co anel do emperador. E fai tanta cantidade que podería comprar todas as xoias do mundo, incluso as máis excepcionais que poidan imaginar os soberanos máis poderosos do noso planeta. E por iso afirmo que o seu tesouro é infinito. O orbe enteiro acabará por pertencerlle. Á capital chegan máis obxectos preciosos dos que entran noutras 1000 cidades xuntas. Só de sedas chegan cada día máis de 1000 carretas. Alí todo o mundo se viste coas sedas máis fermosas que poidades imaginar. Eu creo que este home exaxera. No norte da provincia de Katai extraen das montañas unha especie de pedra negra. Esas pedras arden como a leña e manteñen o lume de tal xeito que se prende pola noite, á mañá seguinte aínda segue ardendo. Non pode ser, non pode ser. Non o creo. Hai un gran río, o máis grande do mundo, que sucan 15.000 barcos. E en Jiangsu, a capital que atravesa, pódense admirar 12.000 pontes de pedra tan altas que por debaixo poderían pasar todas as velas dos navíos meirandes que a frota veneciana tivese xamais. E engado que esa maravillosa cidade está enteiramente construída sobre a auga. Non pode ser! Xa estamos fartos de oír tantos embustes! 1298, Venecia estaba en guerra con Xénova. Preto da illa de Cursola, nun barco veneciano... Son moitos e están ben armados. A loita vai ser difícil. Aos vosos postos! Preparadevos para o combate! E a pesar dos esforzos dos nosos... Fuxide! Fuxide, amigos! Fuxide!
Habemos volver, Marco, valor! Ningún home, cristiao sarraceno, tártaro ou pagán, viaxou tanto polo mundo como este nobre e ilustre cidadán de Venecia, Micer Marco Polo. A pesar de certos erros e algunha que outra fantasía, Occidente ia a coñecer por primeira vez unha descripción real do Extremo Oriente. 2 séculos máis tarde, Cristóbal Colombo partiría cara ao oeste na busca desa Catai, desas Indias descritas por Marco Polo, e descubriría América.